Faltaban 3 minutos para chegar ao descanso e con cousas como a esta de Vidal, Juventud mandaba por 13 no Sar. A Caldeira remexía caras longas, con outras na procura de solucións. Moncho comezou a alternar defensas, Río Natura subiu intensidade e reaccionou. Esa tripla de Caloiaro deixaba a diferenza en 5 no intermedio. A volta no Juventud medraron as dúbidas. A súa porcentaxe baixou, 3 triplas de 17 intentos na segunda parte. Accións como ese tapón de Pozas e o emerxer de Wachinski ascendían a bancada e ofrecían empate a 57 a falta de 4 minutos para soltar o terceiro cuarto. O último foi un care cruz, un ida e volta no que o equipo bisoño puido co experto. O Obradoiro tirou de Fox e de Wachinski e gañou por 4. Todos pensábamos que era posible. Eles xogaron ben, fixeron grandes tiros, pero pelexamos, crimos e ao final levamos o partido. Capítulo aparte merece Wachinski. O polaco está nun nivel abraiante. Deixou 27 puntos, 22 na segunda parte. Este sábado seu representante estivo na bancada e falou nos do interese de Río Natura por renovalo. Obviamente eles están moi interesados en que Wachinski renove. Falamos é todo posible. Non hai ninguna decisión tomada e só o futuro dirá onde vai estar Adam o vindeiro ano. Pois entrementres, Obradoiro segue a sumar vitorias. 5 leva, invicto no Sar e en posto este playoff. We're going to speak about it and we're going to see at the end what's the best for me. The most important thing for me is right now Obradoiro is really in my heart. O Obradoiro sumou a 5ª vitoria no Sar. O Juventud era o equipo revelación para Moncho Fernández. Agora o Obradoiro supera o cunha vitoria e sobe a 6ª praza. Penso que ainda é cedo para ver quen podemos ser, pero xe é certo que vamos collendo un estilo, intentando ser dunha forma.